Na casa, nunha taberna ou no bar, é moi seguro que a esta hora, en moitas mesas galegas, estean botando unha partida de naipes. Unha tradición que, lonxe de esmorecer, vai gañando adeptos. Un xogo practicado por adultos xubilados maioritariamente, que atopan nel un xeito de facer vida social e tamén manter a mente esperta. E xoga quen? Vamos, Paco, dalle caña. Arranca unha nova partida no bar onde todos os días se xunta este grupo de amigos. Unha cita que non fallan dende hai décadas. Sí, como a 35 ou 40. Pois normalmente podemos todos os días tomar un café e ao mesmo tempo pois distraémonos un rato xogando a partida. Hoxe aquí repártese para un subastado de 3, unha variante do tute na que 2 xogadores intentan derrotar a un terceiro que queda coa poxa. Generalmente xogamos de 4, descansa un e xogan 3. Estamos de pillos. Nesta outra taberna a sobremesa tampouco se entende sen a música dos naipes. Soan melodías con outro tipo de canto. 20 copas. A tradición das partidas de cartas é sagrada para os que disfrutan coa baralla na man. É unha diversión que temos para pasar o tempo, todos os días. Todos os días non fallades? Nada, non fallamos. Chegada a xubilación xa pode un dedicarse aos xogos sen ter conta do reloxo. Desde as 3 ás 6 máis ou menos o bar 7 algunha vez, pero bueno, despois de comer. Porque por lo menos os que temos xa uns anos... Te que lle parece? Para onde vamos ir nós? Hai quen xogou toda a vida e hai practicantes de recente incorporación que se engancharon ao mundo dos naipes dun xeito casual e que agora lles custa deixar. En Ourense hai moita tradición de mus, entón a Federación promove que todos os anos haxa como unha escola e a xente anota, se non nos coñecíamos de nada, e empezamos nun bar a xogar. Unha vez que aprendes, xogas como unha pequena liga da escola e a partir de aí a xente que fixemos equipo, por así dicilo, pois os que queren quedan no equipo. Nos fixemos o Azteca Promesas. Verdad que nos enganchou moito. Vimos todas as tardes a jugar aquí no Azteca, xogamos todas as tardes, cando non, os fines de semana, sempre facemos moitas quedadas. E cando nos vamos a unha casa rural, a algún sitio, de fin de semana, tamén aproveitamos para xogar. Quedarnos as 3 da mañá, o que sea, as 4 da mañá, e seguimos xogando. O mus é unha modalidade que require estrategia e habilidade psicolóxica. A faciana ten un papel fundamental polos sinais entre compañeiros. A 31, que é unha boa partida, faz un guiño. Outra que é moi boa é ter 3 reis e torces así un pouco a boca. E cando non tes nada, cerras os 2 ollos que non levas nada, para que o compañeiro saiba. Os naipes son un vehículo para a interacción social. Axudan, se todo vai ben, a trabar amizades e construir comunidade. Actúan ademais como unha ferramenta para o adestramento mental, imprescindible a todas as idades. Pois é unha maneira de facer vida social, de ter a cabeza ocupada, de facer operacións matemáticas, porque ao final tamén hai que estar aí pensando, facendo un poquinho de algoritmos, a ver... Eu levo canto triunfo. Son habituais os momentos de tensión, case non hai partidas en discusión. Eu dixo triunfo. Pero todo se resolve coas cartas boca arriba. Non levar conta dos trunfos ou non salvar as briscas a tempo pode con certeza rematar en fracaso. Boas cartas, O que perde paga. Xogamos 4, perden 2. Entón teñen que pagar 2. As partidas amigables serven como quecemento para os campeonatos oficiais que proliferan por todas as vilas. Hai moita tradición en Ourense, hai creo que 800 federados, sí, ou máis. E cada ano aumentan. Está na primeira, son os campeóns. Este ano foron os campeóns. Sí. É verdad. A clave é saber facer un envite aínda que se vaya de farol, ter sempre un as para matar o 3, que non che fallen un arrastre e que o rival, sobre todo, non te colla nun renuncio.